Ola, pequechos. Son eu, André, o explorador. Esta vez, imos descubrir algo moi emocionante. Hai xente por todas partes. Nas vilas, nas cidades, nas rúas todos fan algo importante. E en Lugo, onde vivides temos moito que descubrir. Podemos ir en tren, en coche, en buso, en bici. E coñeceremos quen nos coida, bombeiros, enfermeiras, médicos e policías. Veremos onde vive a xente, no campo, entre galiñas e tractores. Ou na cidade, entre coches, tendas e moita, moita vida. E tamén bailaremos, xogaremos e aprenderemos cousas da nosa terra galega. Nosa terra galega. Estades preparados? Porque isto vai ser unha gran aventura. Imos comezar xuntos este novo proxecto chamado Xente por todas partes.